chegan de toda Galicia para analizar a paisaxe e patrimonio da Ribeira Sacra. Con moitísimas posibilidades, claro, desde o punto de vista paisajístico, que pasa que hai que protegela, claro, hai que cuidala e protegela. Profesionais, expertos e estudantes reúnense esta semana en Sober para propoñer novas ideas de impulso ao camiño de inverno. O feito de que isto sea un workshop internacional, que veña xente de fora, e xa non é o que facemos a nivel personal, senón que esta xente vai aos seus lugares de orixe, aos seus países, e tamén falan un poquinho de nós. Estas semanas de trabajo, pues, se aprende e se aportan ideas diferentes. Trátase de explotar a imaxe da Ribeira Sacra declarada recentemente primeira pasaxe cultural de Galicia. Aqueles lugares que ostentan e que poseen unhas cualidades culturales, materiales e inmateriales que o fan precisamente relevante, singular. E convertela en aposta dos peregrinos como ruta alternativa. Facemos diversos traballos sobre isto porque é unha oportunidade de desenvolvemento rural. A xente ven camiñando, non case ven soa. O seminario que se desenvolverá esta semana na Casa Grande de Rosende está organizado pola Fundación Juana de Vega e conta con apoio institucional. Dende a Diputación de Lugo, pues, atopámonos completamente comprometidos coa dinamización e co impulso das diferentes rutas, dada a importancia que teñen para o territorio e a influencia que ten para a provincia lucense, que aporta, eu creo que moito, o Camiño de Santiago. Un novo paso no camiño para aproveitar a boa racha da súa promoción e acadar a súa declaración como ben mundial. Nos últimos anos o impulso que colleu este territorio é pues, extraordinario. Fai unhos meses fomos declarados BIC, Ben de Interese Cultural, para un territorio moi amplio. Ideas de impulso a esta ruta xacobea, unha das catro que discorren pola provincia, que fluirán mellor con intervencións de reputados expertos internacionais, como a charla inaugural que contou coa presencia de Ladio Fernández, Special Advisor e membro do Consello de Administración do Instituto Europeo de Itinerarios Culturais. Que pretendemos estes días? Pois alimentar a reflexión e o coñecemento sobre o camiño, que hai moita xente local que ten moita información, coñecemento, hipótesis e propostas sobre ese camiño. O seminario divídese en dúas partes, esta primeira dedicada ao tramo Quiroga-Monforte e a segunda celebrarse o vindeiro marzo, facendo fincapé no itinerario Monforte-Chantada. Partida dun camiño que aínda ten moito por descubrir.